todos. A verdade que sempre dá gusto topar tantas caras coñecidas, algunhas caras que ano tras ano, desde hai moitos anos, pois a todos imos tendo unha idade, pois acuden a este encontro que nos reúne como mínimo unha vez ao ano, non? Por tanto, benvidos a todos, tamén os que nos van seguir a través de internet. Acompañándome á mesa, pois xa os coñecedes, pero teño que decir tamén cal é a razón de que estean aquí comigo. Valentín García, que é o secretario xeral de Política Lingüística, pero que tamén é un organismo que apoia estes encontros desde hai tantos anos, non? E Manolo Maseda, que realmente, pois, aínda que toda a organización desta xornada, a parte da Comisión Técnica do CDSEGA, e toda a Comisión participa durante todo o ano non somente na definición do tema, da definición do programa, en todos os aspectos organizativos que haxa que atender, e logo aínda despois tamén nas conclusións e nos realmente na traslación cara a sociedade do que aquí se fala, do que aquí se acorda. Realmente foi el o que se viu como organizador no cumio deste encontro deste ano, non? Esta edición número 24, en decembro do ano próximo cumpriremos 30 anos. Xa sei que as contas non vos saen, pero que realmente despois da primeira edición do ano 93 houve un parón, e logo no ano 98 sí que xa empezamos a cumprir anualmente, incluso durante a pandemia, a nosa cita anual cos encontros para a normalización lingüística. Por lo tanto, estamos a punto de cumprir 25 edicións, pero 30 anos. Tamén quixera agradecer a todos que fixeron posible estes encontros, non solamente a Comisión Técnica que leva un ano traballando sobre eles, sino tamén a todas as persoas que dunha maneira ou outra aceptastes colaborar connosco nesta edición, e é un agradecemento que, por tanto, hai que facer extensivos a toda esta historia tamén que temos detrás, non? É dicir, sempre construímos sobre unha historia, sobre unha tradición e sobre as actividades que fixeron os anteriores, que foron os que nos trouxeron ata aquí. No formato, veredes que seguimos innovando, é dicir, sempre é case un lugar común decir que a pandemia nos ensinou moito no sentido tamén de combinar a presencialidade con o presencial, etcétera, pero tamén debo decir que nos non renunciamos en ningún momento a que fosen encontros, a que puderamos vernos, a que puderamos falar, a que puderamos, esa parte de bicos, de abrazos, de renovación da amizade, de apoio mutuo e de ánimos para seguir toureando con unha situación que non sempre é a situación que nos quixeramos, non? Nin para o noso traballo, nin para o porvir da lingua galega, non? Sabedes que a temática dos encontros realmente é unha temática que percorre todos aqueles aspectos que teñen que ver co presente e co porvir da lingua galega, non? É dicir, calquera que visite os programas destes xa 24 encontros verá que non hai temática que non nos convocase en algún momento, non? Por facer só a memoria da última media dúcia, eu tiña aquí notadas a transmisión interxeracional da lingua, que é un tema que nos segue preocupando, a integración lingüística como medio de cohesión social, tamén non somente para os falantes non falantes, senón tamén para os inmigrantes que fan súa a nosa terra, o uso da lingua como da divulgación científica, a garantía dos dereitos lingüísticos, ata que punto están garantidos ou non os nosos dereitos lingüísticos, deporte e lingua, esa intersección necesaria que abordamos xa hai, creo que 5 anos, ou tamén esa intersección mocidade e lingua, non somente as aptitudes, senón as actitudes da mocidade con respecto á lingua e o seu porvir, non? E este ano, colocamos nesa intersección entre arte e lingua, da que logo Manolo poderá falar mellor que a min e aforrar as palabras, porque el fará o moito mellor.
Pero sí quería salientar que a temática non xorde como unha idea extraordinaria nun certo momento, sino que realmente é unha temática que se insire pois tamén nos resultados dos encontros anteriores, non? É dicir, que os encontros tamén serven para proxectarnos cara ao futuro con novos temas que nos poden convocar, non? Das conclusións, dos debates e das conclusións de encontros anteriores saíron algunhas ideas que nós, desde o Consello da Cultura Galega, vimos poñendo sobre a mesa de maneira insistente para facer como que calen na sociedade e que calen tamén nos que teñen a obriga a planificación lingüística. E é que o porvir da lingua non se garante só confiando na potencialidade do ensino e na responsabilidade das familias, ainda que os dous sexan moi importantes, porque ten que permear toda a sociedade. Que a transmisión xeracional e a continuidade da lingua só será posible se os rapaces e rapazas viven nun contexto en que o galego está presente en todas as súas actividades, tamén nas actividades de lecer. E aí ten que participar toda a sociedade. Ninguén pode escapar a esa responsabilidade. Que a transmisión non pode ser só vertical da xeración máis vella para a xeración máis nova, tamén ten que ser horizontal e, por lo tanto, temos a obriga de garantir eses espacios de sociabilidade en que interaccionen cos seus iguais en galego. E por iso postulamos a importancia do lecer e da socialización como unha baza indispensable para a previvencia da lingua. E por iso, nesta ocasión, convocamos a creadores e creadoras, porque nós tamén estamos convencidos do potencial da creación como unha ferramenta de normalización social. Esa capacidade revolucionaria que lle concedemos á creación artística tamén debe estar ao servizo da lingua galega. Por tanto, aquí remato, doi a palabra a Valentín como secretario xeral de Política Lingüística, pero logo realmente Manolo presentará os obxectivos, expectativas e razón de ser desta xornada. Pois moitas grazas, Presidenta, estimado Manolo Maseda, a todo o Presidente da Cotenol, a todas as persoas e responsables de entidades que hoxe estades aquí nesta apertura dos que xa son a 24ª edición dos Encontros pola Normalización Lingüística, unha cita importantísima para todos os profesionais da lingua e todas as persoas que o proceso de normalización lingüística ocupe ou interese na súa actividade diaria, na súa actividade profesional, na actividade docente ou mesmo persoas que queiran interesarse ou formarse a hora de estar digamos que ao día nas novidades que dentro deste eu creo que cada vez máis amplo proceso de normalización da lingua galega, de calquera lingua que teña as condicións da nosa, pois se analiza unha vez ao ano, aínda que non só, pero si unha vez ao ano esta convocatoria no Consello da Cultura Galega, pois é sempre un impulso, un reforzo, unha ocasión tamén para atopármonos e para poñernos ao día, para debater e para coñecer pois moitas das novidades, dos lugares de confluencia ou dos lugares tamén de debate e disensión que pode haber nun proceso tan complexo como pode ser o de normalización dunha lingua ou da realidade sociolingüística dun país como é o noso. Vai por diante tamén que dentro da Secretaría Xeral de Política Lingüística colaboramos con estes encontros como non podía ser de outra maneira. Parece este ano tamén moi acaído a elección da temática. É certo, como acaba de decir Rosario Álvarez, que arte e lingua estiveron sempre ligadas, evidentemente. Se algún ámbito podemos dicir que estivo dende o principio do noso proceso normalizador do bando da lingua, digamos, pois é precisamente o das artes, o da cultura, entendido nun sentido máis amplo, pero as artes sempre fundamentais, sempre acompañando os que dende o punto de vista filolóxico ou máis lingüístico levamos pois un pouco o deseño, a programación desa oferta que cada vez ten que ser máis fresca, cada vez ten que estar máis actualizada, cada vez ten que ser máis atractiva, sobre todo pensando en certos sectores da poboación. As
artes é algo fundamental. É o ámbito das artes e todas as súas derivadas que pode ter, digamos que no mercado lingüístico do día a día. Estou pensando en canto produto audiovisual, de contidos para redes, do ámbito comunicativo, parte ou se nutre desa primeira conformación, desa primeira produción, que é o feito artístico en sí. En ese sentido, tanto polos componentes, tanto polos relatorios que aquí vai haber, polas mesas redondas, polas conferencias, como toda a actividade que vai haber aquí, como pola propia elección dos profesionais, produtores, a todos creadores e creadoras que ides pasar por aquí nesta xornada, parecenos sumamente útil, sumamente interesante, e máis aínda a compilación que logo se fai como é a marca propia do Consello da Cultura, recoller todos estes contidos para a partir de aí tamén seguir analizando, seguir dotando esos distintos seminarios, xornadas, estudos que se fan ao longo do ano e que se nutren, como digo, tamén dos contidos desta xornada. Que teñades un bo día de encontros, que sexan encontros tamén no presencial, como dicía Charo, tamén me parece algo interesantísimo. Na propia definición desta xornada vai o volver á presencialidade, volver a toparnos, volver a estar cara a cara compartindo, debatendo, facendo o que máis nos gusta facer tamén á xente de lingua, demostrando unha vez máis que a comunicación é fundamental, que a coordinación é necesaria, que facelo ano a ano e día a día pola nosa lingua, polo galego, é imprescindible. Vos ides axudar a facelo e, polo tanto, en nome da Xunta de Galicia e do Goberno galego, agradecervos a vosa presenza aquí, ao Consello, como non pode ser de outra maneira, e a Comisión encargada de redactar e de programar estes encontros pola normalización lingüística, darlle os parabéns un ano máis polo traballo ben feito. Nada máis, moitas grazas, moi bo día. Aquí non aplaude a xente, o que? Aquí, ao final. Eu son de romper protocolos, de feito non sabía que tiña que estar agora mesmo aquí, pero agradezo moitísimo as palabras de Rosario, porque, aparte de que contaxe unha cousa a medias, vamos a ser sinceros, aquí o traballo non é meu, o traballo dunha comisión que leva moito tempo traballando, sobre todo nas ideas, en artellar toda esta rede, porque realmente é unha forma de construir en conxunto, e que creíamos que era necesario traballar este ano os cuidados emocionais. É dicir, a lingua para nós é un vehículo indispensável para entender o país, mas vimos de pasar unha pandemia, un espazo no que afortunadamente agora estamos en tapabocas e podemos ver os sorrisos. Antes víamoslo cos ollos, pero non sabíamos ben se se rían ou non se rían nos espectáculos, pero ahora sí que vemos dentro do corazón. Entón, eu outro día, cando me preguntaron como se podía resumir estas xornadas, eu falaba da terapia emocional. Cada unha das persoas que está convocada a estas palestras son terapeutas emocionais. Para min, basicamente, porque son persoas que nos agasallan todos os días no seu eido artístico con un cariño pola lingua indiscutível, máis un espazo de emoción no que a aprendizaxe colectiva nos fai ser máis grandes, nos fai ser unha nación, digamos, de corazón e, sobre todo, artística, porque a arte está en todo, non? Seguramente esquecimos, por desgraza, a algunhas persoas nestas xornadas, algúns espazos tamén artísticos, por cuestións de tempo, por cuestións de espazo, non? Pero eu alarme moito, por exemplo, de ver aquí a Pajarito, que está ali ao fondo, que é unha das persoas que revolucionou e revoluciona o circo. Bueno, vamos ver ahora aquí a Monse, a Guadi, a Kiko. Entón, resumir os obxectivos destas xornadas, para min, xa que estamos no espazo da palabra, para min resumiríase basicamente en sanar, non? Que sanemos entre todas e todos e que entendamos que a arte non é exclusivamente transversal, senón que tamén pode ser axial. É certo que dicía Valentín que durante todas estas xornadas, 24 convocatorias, sempre a arte estivo moi presente, pero de un xeito moi transversal, e ás veces incluso para pechar, non? Como un agasallo para as persoas que estamos aquí, un final, digamos, dun xeito así máis artístico. E creamos dende a Comisión estas xornadas para, de algún xeito, agradecer todos eses anos de transparencia
e de traballo conxunto pola lingua e todas esas xeracións de artistas que pasaron, pasan e o gallá sigan pasando por espazos como este. Entón, como temos pouquinho tempo, os obxectivos vámonos ir vendo pouquinho a pouco. Eu son educador e como din na Xunta, temos que facer as programacións tamén pouquinho a pouco. É mellor ir debullando as emocións, se vos parece ben, palestra a palestra. Ben, pois moitas grazas. Bueno, o día axuda porque este é un espazo confortable, estáse ben, fora estáse fatal. Por tanto, xa vedes que a mes os programadores querían saber que día de xuvia se viña e riba, ni siquiera deixaron un oco para unha pausa. Así que chamamos á mesa a Kiko, a Guadi, a Monse